Os veciños de Bergondo din non á proposta de eliminar a bifurcación de Infesta que vai de Betanzos a Ferrol. Aseguran que o trazado do ramal ferroviario inhabilitará varias vivendas. É posible outra alternativa? Cortiñán non se mutila. Hoxe no termómetro. 12:43 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois vaya problemón teñen en Bergondo con este trazado a debate, Bernardo. Cal é o problema? Cales son eses dos proxectos contrapostos? Pois imos velo, situámonos no mapa, Rocío, parroquia de Cortiñán, municipio Bergondo, na comarca das Mariñas, na provincia da Coruña. Ali non comparten o proxecto ferroviario do Ministerio de Transportes, pois que deixaría dividida a parroquia en dous, segundo denuncian. É dicir, para que o entendamos, contan os veciños que a vía do tren que vai da Coruña a Ferrol ten máis de 100 anos e o novo trazado deseñado é moito máis curvo e pásalle polo medio do pobo por Cortiñán. Recorreron esa decisión porque dúas casas quedarán prácticamente inhabilitadas a tan só 10 metros da vía do tren. E por non recoller a alternativa, tamén recorreron por non recoller a alternativa que propón o Concello, a chamada 5S, que cruzaría por naves dun polígono industrial sen necesidade de tiralas nin afectar a calidade de vida dos veciños. Uns veciños, imos ata ali, ata Cortiñán, conscientes da necesidade da obra, pero que piden unha alternativa xusta ao berro de Cortiñán non se mutila, Fátima. Pois sí, Bernardo, estes veciños de aquí de Cortiñán en Bergondo levan moito tempo xa reclamando que a súa parroquia non se mutile. Claro, Víctor, cal é a situación? A ver, a situación é que queren facer un desdoblamento da vía entre Coruña e o Porto de Ferrol para aforrar 6 minutos, mutilando casas e fastidiando a vida a máis de 200 veciños para non facer nada. Entón, con outro trazado que simplemente perdería un minuto, alargarían a vida a toda esta xente, porque ao final dividen un pueblo polo medio e medio. Eso eu creo que non é o xusto. O xusto son outras cousas. A postura compartides veciños e Concello, esa postura dunha alternativa ferroviaria que, bueno, que sería un pouquiño máis longa, non en tempo, pero pouco máis. Sí, pero só é un minuto, porque teñen que descender un pouquiño a velocidade porque fai unha curva un pouquiño máis pronunciada. Pero bueno, aquí non afectaría a casas, senón a naves, dicides. Solo a naves e aparte aquí, a menos dun kilómetro teñen que volver a baixar a velocidade porque as vías son sinuosas, non poden ir a esa velocidade que eles queren. O sea, por alargar a velocidade un kilómetro, destrozan a vida a estas persoas que levan toda a vida vivindo aquí na súa casa, vamos, destrozar casas. Estamos justamente con Pablo e con Gena, que viven aquí nesta casa, unha das que, efectivamente... Sí, as máis afectadas. A nosa vivenda ou a do veciño son as máis afectadas, que chegarían a expropiar total, sería unha expropiación total. Por que? Podía ser, porque non hai distancia, pasa 8 metros da casa o tren, e non hai distancia de seguridade. Pasaría o tren por aquí, por riba do voso galpón. Sí, por o galpón xa habría que expropialo. Despois os metros non dan ca casa, a do veciño a expropiala tamén. Pasa e ten que tirar, xa por os metros que ten, case son expropiacións total. Claro, Gena, rematamos contigo. Cambia a vosa vida isto, non? Cambia a vida, sí. Se vai adiante. Se vai adiante, sí. Por que levas toda a vida aquí? Aquí, claro, cambia a vida porque despois ponte vas e che tiran. Che se expropian. Claro, se che queda mal, terán que expropiar, non sei. Que si cambiache moito a vida, sí. Vivir aquí co ruido... Non, é un problema, Non entendes esta situación? Non entendo esta situación, non. Bueno, pois agardamos que vos escoiten as vosas peticións e o mellor, pois a ver se se pode buscar esa alternativa. Graciñas a todos.